A Xunta desbloquea por fin a variante de Alba. A Consellería de Infraestructuras dará o visto bo a este proxecto que leva reivindicando o Concello de Pontevedra dende hai 20 anos. Para iso, o Goberno galego supón como condición que o Ministerio de Transportes confirme a súa autorización para unir a nova vía coa Estrada de Santiago a través dunha glorieta. Que tal, saudos? O proxecto paralizado polo Goberno galego no 2019 retomarás agora co trazado proposto pola Xunta e o deseño do Concello de Pontevedra. De contado ampliamos antes titulares. O Executivo boirense sacou adiante a súa proposta de orzamentos no pleno da pasada tarde. Fixo cos votos a favor do grupo de goberno, a abstención do BNG e o rexeitamento de PP e Boiro Novo. As contas ascenden a máis de 17 millóns de euros. A Confraría de Cabo de Cruz deberá readmitir a unha vixilante despedida hai un ano por presuntamente permitir a extracción ilegal de marisco. A Xustiza ven de declarar improcedente o seu despedimento. Ribeira puxo en marcha hoxe o seu servizo de socorrismo con máis persoal. Haberá 23 socorristas en 5 praias. Ademais de Coroso, o Vilar e a Ladeira, ampliarase as praias de Castro Catía e Río Azor. Estarán ata o 15 de setembro. Zona Aberta de Vilagarcía lanza os xoves abertos. Trátase da primeira iniciativa impulsada polo colectivo deseñada especificamente para o sector hostaleiro logo da súa integración na asociación hai uns meses. A proposta inclúe 5 actuacións musicais dende o xoves 27 de xuño ata o xoves 25 de xullo. Ademais, en cada un dos concertos, o colectivo de comerciantes e hostaleiros fará un sorteo de 100 euros. E Pontevedra goza xa do seu parque de xogos de auga. Esta nova instalación sitúase na contorna do Pazo da Cultura e do recinto feiral. O espazo conta con diferentes xogos, coa auga como protagonista. Entre os elementos, difusores e moitísimos chorros que, sen dúbida, farán as delicias dos máis pequenos. Pois con todo isto, comezamos. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. A Xunta desbloquea por fin a variante de Alba. A Consellería de Infraestructuras dará o visto bo a este proxecto que leva reivindicando o Concello de Pontevedra dende hai 20 anos. Para iso, o Goberno galego supón como condición que o Ministerio de Transportes confirme a súa autorización para unir a nova vía coa Estrada de Santiago a través dunha glorieta. O proxecto paralizado polo Goberno galego no 2019 retomarase agora co trazado proposto pola Xunta e o deseño do Concello de Pontevedra. Acabamos de manter unha reunión fructífera, podemos decir que é fructífera. Este é o resumo que facía a nova conselleira de Infraestructuras á saída da súa primeira reunión co alcalde de Pontevedra. Esa xuntanza deixa anuncios importantes para a cidade. O primeiro, o Goberno galego desbloquea por fin o proxecto da variante de Alba que paralizara no 2019. Levo moito tempo esperando que a Xunta de Galicia decida facer esa variante de Alba, que consideramos que é unha obra necesaria para a cidade, que non só separa parroquias, senón que une parroquias. O proxecto retómase co trazado proposto pola Xunta e o deseño que suxería o Concello con 2 carrís en vez de 4 e espazo para os peóns e os ciclistas. A Conselleira de Infraestructuras supón como condición que o Concello xestione unha autorización do Ministerio de Transportes para unir esa vía coa Estrada de Santiago a través dunha glorieta. Lores indicoulle que xa contan con ese permiso de palabra e que o van conseguir tamén por escrito. De ter ese informe de conformidade do Ministerio, iniciaríamos toda a tramitación partindo de cero, coa avaliación ambiental correspondente, o informe de trazado, a aprobación do trazado e todo preciso. E preguntada sobre se neste cambio de criterio da Xunta influiu a carta asinada por 8 colectivos veciñais de Pontevedra demandando esta infraestructura. Evidentemente, sempre que veremos o máximo consenso posible para toda a actuación que facemos. Pero este encontro frutífero entre a conselleira e o alcalde deixa tamén outros anuncios. Martínez e Lores acordaron que os proxectos de vivenda de interese autonómico se sitúen como moito a 1,5 km da peregrina. Hai acordo total neste tema, as condicións que pon no Concello son razoables. En todo caso, a única condición que poñemos é que estea a non máis de 1,5 km da peregrina, no sentido de manter esa idea que levamos mantendo de cidade compacta de multiservicios.
Ademais, a conselleira comprometeuse a estudar posibles alternativas para o traslado do parque de maquinaria que a Xunta aínda mantén na Xunqueira de Alba, de onde xa desapareceu o parque de maquinaria provincial. Entre as opcións, estúdase levalo tamén para o polígono de Barro, onde xa está operando o da Deputación. Veámoslo tamén en titulares. O Executivo boirense sacou adiante a súa proposta de orzamentos no pleno da pasada tarde. Fixo cos votos a favor do Grupo de Goberno, Partido Socialista, a abstención do BNG e o rexeitamento de PP e Boiro Novo. A Corporación Boirense celebraba este xoves un dos plenos máis importantes da legislatura, aínda que tan só se incluían 2 puntos na orde do día, eran temas de especial relevancia. O primeiro, a aprobación inicial dos orzamentos, que ascenden a máis de 17 millóns de euros. Por importe de 17.367.000 euros. Os ingresos estimanse de xeito prudencial atendendo ao criterio de caixa. Este orzamento do 24 medra con respecto ao exercicio anterior nun 3,02%, unha cifra un pouco inferior ao IPC, que foi no ano 23 do 3,3%. O Grupo Socialista quedouse só na proposta. O BNG optou pola abstención, ao entender que se trata dun orzamento inflado, moi por riba do investimento real previsto. Presentan vostedes aquí ca cara dura cun investimento inflado, porque como non teñen cartos, veñen aquí a rirse da xente, que traemos investimentos a un orzamento en base a un anuncio. Traemos castelos no aire, entón. O PP e Boiro Novo votaron en contra, alegando que os orzamentos chegan tarde e non atenden ás necesidades reais dos boirenses, nin contemplan un plan de previsión dos recursos económicos do Concello a medio prazo. Los presupuestos vienen fuera de plazo, a pesar de la mayoría absoluta. Estos son unos presupuestos pobres, falta de inversiones necesarias para Boiro y para los boirenses. Eso lo que demuestra es que no existe un proyecto para Boiro. Y refleja este presupuesto una situación económica preocupante, que son incapaces de atajar el gasto desbocado que tienen y que los llevará a seguir subiendo tasas e impuestos a los vecinos en los próximos años. El anexo de inversiones parece el timo del tocomocho. Teñían todo suficiente para poder elaborar esa planificación do conxunto da legislatura e vemos como volven a pecar unha vez máis en esta limitación e a hora de facer esta previsión a longo prazo do que son os recursos de todos e de todas. Durante a sesión aprobouse tamén a modificación puntual da RPT, tan só cos votos a favor do PSOE e en contra de toda a oposición. Pois seguimos en Boiro. O equipo de goberno pon en marcha a ordenación de circulación aprobada en pleno pasado mes de decembro. O alcalde, Xosé Ramón Romero, explicou algunhas das principais finalidades da normativa, que busca regular a mobilidade e o estacionamento no municipio. Despois da súa aprobación en pleno a finais do pasado ano, entra en vigor a nova ordenanza de circulación, coa que o equipo de goberno pretende regular a mobilidade en todo o termo municipal, así como tamén as zonas de estacionamento. Entre outras cuestións, a normativa regulará as zonas azuis e as zonas de carga e descarga. Unha serie de estacionamientos, ben chamadas zonas azul, son estacionamientos gratuitos, pero donde é obligatorio que os vehículos teñan movimento, o que non pode un vehículo estar estacionado nesas zonas durante todo o día, non? A ordenanza de circulación contempla outras cousas máis, como pode ser a regulación das cargas e descargas, bueno, por exemplo, que un vehículo non pode estar estacionado no mesmo lugar máis de sete días, pero bueno, si é verdade que o importante nesta é a zona azul, que era o que queríamos poñer en marcha para fomentar o que sobre todo o comercio e a hostelería, non? O control destas zonas realizarase mediante un vehículo dotado cun sistema OCR, que xeolocaliza os coches estacionados e o tempo. Nestes primeiros meses farase a xeito de concienciación para o seu correcto uso, e pasado un tempo xa acarreará a sanción correspondente. E o que vai a facer a Policía Local é informar a aqueles vehículos que estén infringindo, pois advertindo de que están infringindo están en contra da norma, non? Para iso temos estes boletíns informativos, o cal lle menciona que vostede está incumprindo as normas de tráfico, por favor aparque correctamente, gracias. Durante un tempo estaremos informados e chegado o momento, cando vexamos que xa
a población está o suficientemente informada, pois naturalmente empezaremos a sancionar. Coa entrada en vigor desta ordenanza, o que se busca é darlle preferencia ao peón sobre o vehículo, mellorando a súa seguridade, racionalizando o uso de modos de transporte con un uso non sostible, apostando pola promoción de medios alternativos xunto coa mobilidade a pé, como poden ser a bicicleta ou o transporte público. A Confraría de Cabo de Cruz deberá readmitir a unha vigilante despedida hai un ano por presuntamente permitir a extracción ilegal de marisco. O xulgado do social número 3 de Santiago declara improcedente o despido, polo que o Pósito deberá readmitir a traballadora abonándolle os salarios que deixou de percibir nestes meses ou ben extinguir a relación laboral mediante unha indemnización de 27.000 euros. A Confraría argumentou como causa do despido o abandono constante do seu posto de traballo, mesmo ante a presenza de furtivos. Pola contra, a vigilante alegou que se produciu polo conflito xurdido tras someterse a unha reasignación de sexo que derivou nunha conduta irrespectuosa por parte dos seus compañeros, vulnerando os seus dereitos fundamentais. A Subdelegación do Goberno en Pontevedra proponlle a Vilanova a súa reincorporación ao sistema Bioxen para que a Policía Local poida colaborar na protección das víctimas de violencia de xénero, unha proposta que o Concello considerará cando haxa suficiente disponibilidade de axentes municipais, un asunto que se tratou na Xunta Local de Seguridade copresidida polo subdelegado en Pontevedra, Abel Losada, e o alcalde vilanovés, Gonzalo Durán. Nese encontro, ambos tamén valoraron moi positivamente a colaboración na cesión do local para a atención directa da Garda Civil. Destacaron o bo funcionamento do punto de atención cidadá onde 14 axentes da Garda Civil prestan servizo dende hai 2 anos. Tamén se estudou a posibilidade de ampliar as instalacións e ofrecer prazas de garaxe ao corpo. Na xuntanza tamén se destacou a evolución positiva das cifras de criminalidade en Vilanova de Arousa, cunha baixada do 12% no número de infraccións penais o ano pasado e un descenso adicional do 12% ata finais de maio de 2024. Con 40 delitos por cada 1000 habitantes, Vilanova é agora un concello moi seguro por debaixo da media española de 51 delitos por 1000 habitantes. Siempre hay algún incidente, algún pequeño robo todos los años, pero que es un sitio muy tranquilo y violencia, podemos decir violencia cero, que nos explicarán después y vemos eso. Y valorar también, porque es la primera Junta de Seguridad con el subdelegado y después de que se haya puesto en marcha oficialmente, aunque ya llevaba funcionando como oficina ya un par de años, poner la puesta en marcha como puesto ya la creación del puesto de la Guardia Civil en Vilanova de Arousa, que ya ahora mismo pues ha entrado en vigor y es efectivo. Agradecer desde la subdelegación la cooperación del Concello a la hora de, proporcionar una solución a un déficit que arrastrábamos con el tema de la sede física de la Guardia Civil. Yo siempre defendí la cooperación entre instituciones y por lo tanto nada más que agradecimiento. Un total de 23 socorristas velarán pola seguridade e o benestar dos bañistas nas praias de Ribeira este verán. O servizo, que se vai estender ata o día 15 de setembro, levarás a cabo en 5 areais. Ademais de Coroso, Vilar e a Ladeira, amplíase ás praias de Castro Catía e Río Azor. Dende hoxe xa está activo o servizo de salvamento e socorrismo nas praias de Ribeira, para garantir así a seguridade e o benestar dos bañistas este verán. Serán un total de 23 socorristas, un número superior ao de anos anteriores, cumprindo así un compromiso adquirido o pasado ano polo Concello. Comprometémonos o ano pasado a ampliar o número de socorristas cos que contan os areais de Ribeira e cumprimos con ese mandato que nos puxemos ante a veciñanza de Ribeira. Hoxe presentamos un servizo de socorrismo de 23 persoas, o completo da relación de postos de traballo que ten hoxe en día o Concello. Ademais de aumentar o persoal que prestará servizo nos areais para atender calquera incidencia que poida xurdir neles, tamén se ampliou o número de praias. A Coroso, Vilar e a Ladeira sumaránse este ano Castro Catía e Río Azor. Vanse vixiar as praias de Coroso, do Vilar, da Ladeira, pero tamén as de Castro Catía e de Río Azor.
Son importantes melloras para Ribeira porque imos ver como se mellora a seguridade das praias e, por tanto, haberá profesionais nestes 5 areais prestando servizo e que as persoas do noso concello poidan desfrutar dunhas praias de maneira segura. Despois de non solicitar a bandeira azul, hemos desbloqueado unha cantidade de socorristas moi importante que nos vai permitir ter socorristas en casi todas as praias do concello, polo tanto a seguridade que é o servizo de socorrismo vai estar garantizado durante todo o verán para todos os veciños e os visitantes de Ribeira, o cal nos enche de orgullo, nos parece que é unha decisión moi acertada. O servizo, financiado na súa maior parte con fondos propios, estará operativo dende hoxe ata o 15 de setembro. E saiban tamén que o Executivo de Muros lanza a campaña Ven e Proba. Con ela pretende a ocupación por parte de comerciantes da vila de algún dos postos que a día de hoxe seguen baleiros na Praza de Abastos. A medida totalmente gratuita levarase a efecto durante os meses de xullo e agosto. Con ela preténdese dinamizar o mercado e que todos os seus postos teñan actividade. A iniciativa, impulsada dende o Concello, conta co visto bo dos praceiros. As persoas interesadas deberán presentar no Concello unha memoria describindo a actividade a desenvolver no posto. A selección dos comerciantes que participarán na campaña levarase a cabo mediante un procedemento de concorrencia competitiva. En Vilagarcía, Zona Aberta crea os Xoves Abertos, un ciclo de concertos para gozar da música nas tardes noites dos vindeiros 5 xoves que temos por diante. Ampliamos despois da publicidade. Continuamos aquí nas Novas, en Canal Rías Baixas. Todo listo en Outes para acoller a segunda feira náutica do Freixo que se vai celebrar entre o 28 e o 30 deste mes. Aínda que se trata dun evento de carácter profesional, haberá tamén todo tipo de actividades de lecer relacionadas coa cultura mariñeira. Unha vintena de casetas compoñerán a Feira Náutica do Freixo que celebra a súa segunda edición entre o 28 e o 30 de xuño. O Concello de Outes, en colaboración co GALP Costa Sostible e Portos de Galicia, volve a organizar este evento que busca promocionar as actividades profesionais vinculadas co mar, especialmente coa construción naval e os servizos náuticos, aínda que tamén con actividades artesanais ou gastronómicas que terán o seu espazo no mercado mariñeiro. Trátase dunha feira de perfil profesional, na que as empresas do sector náutico do Concello de Outes e a súa contorna serán protagonistas e dispoñerán dun espacio para amosar e compartir o seu traballo e as súas especificacións. Tamén haberá sitio para desfrutar da artesanía, da tradición, de man de Culturmar e Terra de Outes, da música e da gastronomía. E que, ademais da vertente profesional, a feira porá en valor a extensa cultura marítima de toda a ría de Murosnoia, con actividades culturais baseadas na tradición mariñeira de Outes. Vamos a poder disfrutar de roteiros pola senda dos carpinteiros cos pés mollados que une o Freixo co Museo da Carpintería de Ribeira en Broña. Van a haber saídas no barco Joaquín Vieta, que, como sabedes, ten a súa base no Porto do Freixo. En definitiva, unha serie de actividades vinculadas á posta en valor do noso patrimonio cultural mariñeiro. Xunto cos roteiros culturais e as saídas en barco, desenvolverase unha mostra de embarcacións tradicionais que inclúe este ano unha regata de exhibición de bucetas. En total son 17 embarcacións. 3 estarán en terra porque vai haber unha mariña seca, é dicir, son barcos visitables que van estar aí no peirao, e os outros estarán navegando. Son de distintas procedencias, de distintas tipoloxías, e a actividade que facemos é navegar a vela con elas e tamén visitas ás propias embarcacións ao público que queira coñecelas. Describimos as tipoloxías, decimos como navegan, etc. Outra actividade que se vai facer, que isto non o había na primeira feira, se vai haber na segunda, é unha regata, unha exhibición máis ben, de bucetas. O evento contará ademais cun amplo programa de lecer con concertos para todos os públicos durante os 3 días que dura a feira. Toda a información disponible xa se pode consultar na web feiranauticaDoFreixo.gal, na que a partir de mañá é posible reservar praza naquelas actividades que requiran de inscrición previa.
Ribeira acollerá o sábado 29 a 7ª edición do Festival Taume Entre Folclores. Ademais da agrupación de música e baile tradicional que lle dá nome ao evento, actuarán os Xeitosos de Trazo e a Asociación Cultural O Farallón de Tábara de Galdar. 3 agrupacións culturais participarán na 7ª edición do Festival Taume Entre Folclores, que se desenvolverá o sábado día 29 no novo Auditorio de Ribeira. Entón, este ano vai nos acompañar a Asociación Os Xeitosos de Trazo, que xuntos amosarán parte do noso folclore, e a outra agrupación que vai a estar connosco o sábado 29 vai a ser a Asociación Cultural O Farallón de Tábara de Galdar, de Gran Canaria. Van estar tamén aloxados aquí e van a chegar á cidadanía pois o folclore das Illas Canarias, que é outro gran exemplo de riqueza e de diversidade cultural. Dende a organización animan a veciñanza a chegarse a gozar deste espectáculo que fusiona mostras da tradición galega e canaria como evidencia da diversidade cultural das distintas comunidades. Se animar a todo o mundo a que se acerque ao festival, encantados de celebrar e organizar o 7º Festival de Taume Entre Folclores. E nada, e vinde, disfrutade do traballo que fixo Taume, tamén do traballo da Asociación Galega, os Xeitosos de Trazo, e, por suposto, tamén do folclore canario. O festival dará comezo ás 8 da tarde. As invitacións poderán retirarse unha hora antes na porta do auditorio, aínda que 300 localidades xa foron repartidas entre as agrupacións participantes. E máis música tradicional en Cambados, a Asociación Xironsa recupera este ano o seu festival logo de ter que cancelalo o ano pasado por falta de apoios económicos. A cita será o vindeiro sábado 6 de xullo cunha proposta que recolle actuacións pensadas para todas as cidades. Arrancará cunha alborada de Penaguda e Xironsa e como novidade unha sesión vermú a cargo da banda de música de Ribadumia. Ao mediodía organizarase o tradicional xantar popular, o que lle seguirán pola tarde xogos populares, a actuación de Tequidís e un espectáculo de Peter Pan. Por a noite, o cartel complétase con Xironsa, Bou de Bou, os Carecos e os Melidaos. O festival terá lugar na Praza da Seca de Corbillón. Partimos de que temos un pouco de cultura de todo o ámbito, non? O sea, cultura pois lúdica por nenos, por maiores, contamos coa banda de música de Ribadumia, que é algo que metemos novo e pensamos que é de agrado da xente. Despois pola tarde temos un cartaz bastante bo, que estamos co grupo como Melidaos, cos Carecos, que son xente xa que teñen un nombre a nivel da música galega moi importante. Dende logo, para min como concelleiro, é evidente que hai un vínculo especial con esta asociación, da que levo formando parte moito tempo, e entón é un día agradable e un día de ledicia poder vir aquí presentar unha edición máis do seu festival, non? Zona Aberta de Vilagarcía lanza os Xoves Abertos. Trátase da primeira iniciativa impulsada polo colectivo, deseñada especificamente para o sector hostaleiro logo da súa integración na asociación hai uns meses. A proposta inclúe 5 actuacións musicais dende o xoves 27 deste mes de xuño ata o xoves 25 de xullo. Todas elas terán como escenario emprazamentos cunha ampla presenza de establecementos hostaleiros e comerciais asociados á Zona Aberta. O primeiro concerto será no barrio do Piñeiriño da man da Gramola. Tamén actuarán Pablo Balseiro no Castro, Perfect Strangers na contorna de Arcebispo Xelmírez, Perseguidor na Baldosa e Dani Barreiro en Méndez Núñez. Ademais, en cada un dos concertos, o colectivo de comerciantes e hostaleiros fará un sorteo de 100 euros, mobilizando neste ciclo de actuacións 500 euros en vales de compra. Xoves Abertos van a ser os concertos en 5 sitios diferentes, onde temos sobre todo socios de hostelería, non? Son concertos, sobre todo actuacións de grupos locais, que nos parece moi importante destacar isto. Vai haber un sorteo de 500 euros, 100 euros en cada concerto. Ata agora colaboramos en moitísimas actividades, pero esta é moi específica do noso sector. É unha cousa que creo que dinamiza moito, que dá vida ao pobo, a música na rúa. Estamos moi contentos de que sexa con grupos locais. Solo hai un membro que non é un grupo local, pero que toca todos os anos en Vilagarcía, co cal esa era a nosa aposta.
Pontevedra goza xa do seu parque de xogos de auga. Esta nova instalación sitúase na contorna do Pazo da Cultura e do recinto feiral. O espazo conta con diferentes xogos coa auga como protagonista. Entre os elementos, difusores e chorros que, sen dúbida, farán as delicias dos máis pequenos. O parque foi inaugurado onte á tarde e, aínda que o tempo non acompañaba moito, xa ven que houbo rapazada que non o dubidou ningún minuto e puxo o bañador para ir probar os xogos deste novo parque de auga. Vai estar operativo a diario en horario de 10 da mañá a 10 da noite. Onte, na súa posta en uso, tamén asistiron membros do goberno local e tamén do grupo socialista, impulsor deste proxecto no anterior mandato. E tamén en Pontevedra estes primeiros días de vida do primeiro parque de actividade física deportiva están a ser un ir e vir de xente. Moitos veciños estánse achegando ata esta área da Ponte dos Tirantes, á beira do Lérez, na antiga parcela de Tafisa. Os distintos elementos contan con varios códigos QR que engaden funcións extra como seguimento e exemplo de actividades, polo que permiten exercitarse de xeito correcto. Consta de 3 áreas para diferentes adestramentos para persoas a partir dos 13 anos. Dende o Concello explican que se optou por un provedor de máxima calidade con pezas de alta duración e solidez, antivandálicas e pensadas para ofrecer a mellor experiencia aos usuarios. Se están interesados en achegarse, saiban que aínda temos por diante un par de sesións gratuitas para aprender a empregar as diferentes máquinas. Van ser este vindeiro domingo, día 23, e tamén o domingo 30. Os monitores estarán ali para atender as súas dúbidas entre as 10 da mañá e a 1 do mediodía. Seguimos con deporte. O Club Mercantil de Pontevedra collerá o vindeiro luns unha nova edición do Trofeo Natación Sincronizada. A proba está organizada polo Club Natación Sincronizada Pontevedra e, ademais deste equipo, participarán clubes de Vigo e Ourense. Trátase da 13ª edición desta cita. La verdad es que la diferencia de hacerlo en una piscina cerrada, como estamos acostumbrados a hacerlo en una piscina abierta, la verdad es que cambia mucho, es mucho más llamativo, mucho más vistoso, los niños lo disfrutan más, es el cierre de nuestra temporada, entonces es como una fiesta de fin de temporada, que dadas las instalaciones y dado el ambiente que hay, se genera, pues la verdad es que lo pasa muy bien, lo pasamos bien, el público lo agradece mucho. Y entonces, pues nada, esperamos la verdad contar con el Mercantil que nos siga apoyando para poder celebrarlo. Es verdad que es una cosa que debería de ver mucha gente porque es un deporte muy bonito, un deporte además de fuerza, de control, bueno, es algo increíble ver a estas niñas haciendo lo que hacen. Entonces, pues nada, yo encantado de que ya llevemos 13 trofeos, esperemos llevar muchos más. E mañá sábado disputarase unha nova edición do Ascendo Barbanza, unha das carreiras de ultrafondo hoxe en día referente en Galicia. Na cita organizada polo Club Deportivo Internacional Treikers Barbanza Asar participarán unhas 300 persoas. Sairán este sábado do Polideportivo Municipal de Rianxo para facer un treito da ruta Xacobea polo río Ulla en barco ata Catoira, dende onde comezarán a proba. Os participantes no Ultra Trail deberán percorrer un total de 100 km cun desnivel positivo aproximado de 3.000 metros. O trazado deseñado pola organización levará os corredores a pasar, ademais de por Rianxo, por outros 7 municipios da comarca, como é o caso de Lousame, Noia, Porto do Son, Ribeira, A Pobra e Boiro, para regresar de novo ao punto de partida. Ademais da colaboración da totalidade dos concellos polo que discorre a proba, a cita conta tamén coa axuda da Mancomunidade Barbanza Arousa e tamén de numerosas empresas da comarca que coa súa contribución fan posible o bo desenvolvemento desta proba. E agora falamos de vela. Durante 2 xornadas, a deste sábado e a do domingo, disputarase a 24ª edición da regata Ramiro Carregal Rei. A proba está organizada polo Real Club Náutico de Portosín en colaboración coa Real Federación Galega de Vela e o Club Náutico Deportivo de Ribeira. Reunirá a máis dunha vintena de embarcacións pertencentes ás clases cruceiro, cruceiro regata e regata, chegadas dende diferentes clubes náuticos da zona. En xogo, facerse co prezado Gran Trofeo Faro de Corrubedo. A saída da regata está prevista para as 12 da mañá dende as inmediacións da bocana de entrada ao Porto Deportivo Sonense, sempre que as condicións meteorolóxicas axuden para poñer posteriormente rumbo á Ría da Arousa, un percorrido de aproximadamente 22 millas náuticas.
Pois así rematamos, señores, máis en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. A semana que ven aquí estará a miña compañeira Alba García para contarlles as novas do día.